da liberdade. Poden gustar. Quietos aí! Onde ia ti? Imbécil! Pasa! Bos días! Outro máis! Habíache pasar por riba unha pisonadora e logo volver marcha atrás para deixarte ben esmagado nos pinches. Cruzade cando vos dea gana de deixarme en paz. Que pinto eu aquí! Monxa! Ainda existe! Irmá! Queres probar un modelinho destes? Para roubar nenos vale igual! Vai tomar o teu chute de rutina. Todos necesitamos unha dose de comodidade. Todos necesitamos sentirnos seguros. Aquí conectado estás protegido, pero sen vida. Ei, quieto, onde vas? Abre os ollos. Non, prefiro telos pechados para ver máis cousas. Cando unha planta bota moitas sementes, o ser humano separa as máis débiles e só deixa vivir as máis fortes. Se a mí me tocou ser débil, teño que desaparecer polo ben da humanidade. Abre os ollos inmediatamente. Non te perdas. Prefiro vivir cos ollos pechados. A miña vida saben moitas cousas, pero realmente estaba cego. Levo 20 anos cego.